Bueno, bos días a todos e a todas. Gracias por estar hoxe aquí neste pleno. Vamos a comenzar ca orden do día. O primeiro punto da orden do día é a aprobación das actas. Empezamos por hábito 26 de xaneiro. Non sei se hai algunha objeción. Non? Pois votamos entonces. Votos a favor? Por unanimidade. A seguinte acta do pleno extraordinario do 3 de marzo. Votamos. Votos a favor. E a acta do pleno urxente do 6 de marzo de 2026. Votos a favor. Vale. Ben, pois pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é o punto número 2, o nomeamento dos representantes nos órganos colexiados. Vale, ao abeiro do artigo 38 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Administracións Locais, fanse as seguintes propostas para o nomeamento dos representantes do Concello nos seguintes órganos colexiados. Para o Consello Escolar do CEI Rodolfo Núñez Rodríguez, nomease primeiro a dona Eva María Pérez Gamote, como suplente a Tamara Balboa García. Para a Mancomunidade de Municipios da Comarca de Verín, para formar parte da Asamblea de dita mancomunidade, pois como titular a alcaldesa, neste caso eu, Tamara Balboa, e como suplente a dona Eva María Pérez Gamote. Para a Asociación Monteval, como titular a Tamara Balboa García, como suplente a José Manuel Álvarez Nieto. Para a Fundación de Protección para a protección de discapacitados psíquicos de Verín, como titular a Tamara Balboa García e suplente a José Manuel Álvarez Nieto, e para o Parque de Bombeiros a don José Manuel Álvarez Nieto como suplente a Elisa Fernández. Votamos. Votos a favor. Tamén neste punto vou dar conta do solicitude por parte do Partido Socialista do cambio na portavocía do Grupo Municipal, pasará a ser asumida por Eva María Pérez Gamote e designando como suplente a Marina Lovelaz. Dou conta neste punto para que a partir de agora durante o pleno poida intervir Eva se así o desexa. Vale. Isto non se vota. No, das cuenta, pero porque se presentó con posterioridad al orden. Con posterioridad ao pleno, vale, non o tedes aí, porque se presentou con posterioridad a convocatoria do pleno. Vale, punto número 3, cambios na Comisión Especial de Contas e de Facenda. Pois o que se propón é modificar os membros da Comisión Especial de Contas e de Facenda, establecida por o acordo plenario do 28 de xuño de 2023, e as modificacións son as seguintes. Pasará a presidir Tamara Balboa García, suplente por Interior Galego Vivo será José Manuel Álvarez Nieto, e os concelleiros que forman parte da Comisión de Contas e Facenda por parte do Partido Socialista, pois Eva María Pérez Gamote, suplindo a Elisa Fernández e Marina Lovelaz Guisasola. Suplindo tamén Elisa Fernández, cando sexa preciso. E por parte do Partido Popular, Adriana Álvarez Delgado, suplindo a cando sexa preciso José Estévez, e Sonia Conde, suplindo a Víctor Manuel Álvarez, cando sexa preciso. Sustituyendo a Belén, porque Belén aún estaba na comisión. Efectivamente, cando fose anterior, cando se constituíu a anterior, o 26 de xuño de 2000, o 28 de xuño de 2023, pois estaba de suplente de Sonia Belén. Vale, e fixo esa modificación. Hai que votar. Votamos, sí. Votos a favor? Unanimidade. Vale. Bueno, pois pasamos ao cuarto punto da orden do día, que é a modificación da ordenanza fiscal do Servicio de Axuda no Fogar. A esta ordenanza, pois a actual ordenanza foi aprobada no pleno do 24 de setembro do ano 2015, publicada no BOP do 24 de novembro do ano 2015. Considerando que logo de 11 anos de aplicación desta ordenanza detectouse a necesidade de actualizar a ordenanza o custo hora do servicio de axuda no fogar, tanto na modalidade de prestación a persoas dependentes como na de libre concorrencia.
Polo tanto, o que se propón é o seguinte acordo. A modificación da ordenanza ao artigo 5 da base impoñible e a cuota tributaria di ata ahora que o custo da hora do servicio de axuda no fogar para o ano 2015 era de 12,50 euros para persoas dependentes en días laborais e engadido con IVA de 4%, 12,50 para usuarios de libre concorrencia en días laborais con IVA do 10%, e 12,50 para fins de semana e festivos só para persoas dependentes cun IVA do 4%. A proposta ou a modificación que se pretende incluir é a seguinte: o custe de cada hora do servicio de axuda no fogar para o ano 2026 será 20,02 euros para dependentes en días laborais cun IVA do 4%, 21,17 euros para usuarios de libre concorrencia en días laborais cun IVA do 10% e 20,02 euros en fins de semana e festivos só para persoas dependentes cun IVA tamén do 4%. Tamén se pretende incluir ese parágrafo que está aí: estes custes horas modificaránse de xeito automático cando pola adxudicación dun novo contrato de prestación do servizo os prezos hora ofertados polo licitador que resulte adxudicatario sexan outros. Vale? Tamén se propón expor ao público o anterior acordo mediante o anuncio que se inserirá no tabuleiro de anuncios municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o día seguinte a publicación do devandito anuncio no boletín oficial da provincia, dentro do cal os interesados poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas. E, no caso de que non se presenten reclamacións ao expediente, no prazo anteriormente indicado, o acordo será definitivo en base ao artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2024 do 5 de marzo. Non sei se sobre isto hai algunha consideración ou pasamos a votar. Pois votamos entonces. Votos a favor? Vale. Pois aprobado por unanimidade. Punto 5. Adhesión se procede á rede de autoridades locais da Unión Europea. A rede de autoridades locais da Unión Europea é unha rede cuxo obxectivo é crear unha alianza entre as autoridades locais e institucións europeas para fortalecer a comunicación sobre temas da Unión Europea, xerar un diálogo activo sobre esos temas entre os pueblos, cidades e rexións de Europa. A rede está aberta a representantes electos locais e rexionais de toda Europa. Inaugurouse en abril do ano 2025 e esta rede está dirixida pola Comisión Europea e polo Comité Europeo das Rexións. É vontade desta alcaldía, e por iso así o propón no pleno de hoxe, adherirse a esta rede, cuxo obxectivo é alentar e respaldar os representantes elexidos a escala local e regional para que informen aos ciudadanos sobre asuntos relacionados coa Unión Europea, promover a participación e a creación de redes cos seus homólogos de Europa. Pois é unha rede que neste momento ten sobre uns 3.000 membros de toda Europa, o 11% de membros son españois e creemos que nos pode aportar información para novas oportunidades de financiación, intercambiar boas prácticas con outras entidades locais europeas, darnos acceso a seminarios, a formación e visitas a Bruselas. Accederemos a unha plataforma na que compartir información e boas prácticas e darános unha liña directa con outros membros, para presentar preguntas e cuestións sobre no relativo á Unión Europea. Polo tanto, non sei se hai algunha consideración sobre isto. Non? Pois pasamos a votar, entonces. Votos a favor? Unanimidade. Pois vamos a dar conta da liquidación do orzamento do ano 2025, segundo o punto 6 do pleno de hoxe. Pois o resultado presupuestario do ano 2025 é o seguinte: dereitos reconocidos netos 2.134.398,83 euros. As obligacións recoñecidas netas 1.995.135,33 euros. O resultado presupuestario é de 141.000, positivo de 241.263,50. A este resultado é preciso facerlle axustes
Os axustes son de créditos gastados e financiados con remanente de tesorería para gastos xerais 0, desviación de financiación negativa do exercicio 0 euros e desviación de financiación positiva do exercicio 135.195,92 euros. Polo tanto, o resultado presupuestario axustado é de 6.067,58 euros. Vale. O remanente de tesorería e os dereitos recoñecidos de cobro a 31 de decembro do ano 2025 é de 527.447,52 euros. Dereitos pendentes de cobro do presuposto corrente, 228.625,71 euros. Dereitos pendentes de cobro de presupostos cerrados, 280.366,91 euros. Dereitos pendentes de cobro correspondentes a contas deudoras que non sexan presupuestario, 118.454,90 euros. Cobros realizados pendentes de aplicación definitiva, menos 1.843,83 euros. Obligacións pendentes de pago a 31 de 12 de 2025, 111.428,66 euros. Obligacións pendentes de pago do presuposto corrente, 32.362,06 euros. Obligacións pendentes de pago de presupostos fechados, 48.220,92 euros. Obligacións dependentes de pago correspondentes a contas acreedoras que non sexan presupuestarias, 30.845,68 euros. Pagos realizados pendentes de aplicación definitiva, 0 euros. Os fondos líquidos a 31 de decembro do ano 2025 eran 194.615,24 euros. O remanente total de tesorería, 608.790,27 euros. A isto hai que aplicarle uns axustes. Os axustes son os seguintes: saldos de dudoso cobro, 199.572 euros, exceso de financiación afectada, 135.195,92 euros e operacións pendentes de aplicar o presuposto, 0 euros. O remanente total de tesorería axustado é de 274.022,35 euros. Pasamos ao seguinte punto. Sí. Sí. Pero bueno, non se vota. Sí, podes intervenir. Sí, non, claro. Sí. Bueno, pois entendo que, quero intervenir porque eu fui a alcaldesa deste concello durante ese exercicio, e, pois, os datos da liquidación amosan con claridade que se fixeron ben os deberes por parte do grupo de goberno. Entón, falamos dun exercicio, un resultado orzamentario positivo, cun nivel alto de execución e un remanente de tesorería que garanta a estabilidade e a capacidade de futuro, cumplindo, como ben dixo a alcaldesa, as reglas fiscais, que nun contexto máis exixente, porque todos saben que estas reglas fiscais comenzaron, se non me equivoco, se non que me corrixa a secretaria, no ano 2024, co cal tivemos un escenario moito máis difícil para poder levar a cabo esa execución. E, houve un impulso claramente ao investimento, o que temos claro é que os datos refliten unha xestión baseada no rigor, na responsabilidade e na estabilidade para o futuro deste concello. Nada máis. Gracias. Alguna consideración máis? Pois como se reía, igual tiña algo que decir. Como se estaba rindo cando me iba a intervir, igual non tiña nada que decir. Non tiña nada que decir. Vale. Non sei se me estades escoitando ben as persoas que estades aí, non? Sinto que a miña voz non dá para máis. Entre que isto non é moi... non favorece moito a audición. Non sei se vos poñedes máis adiante, escoitaredes mellor. Intento berrar o máximo posible. Pasamos ao punto número 7. Vamos a dar conta dos decretos de organización, dos cambios na organización tras o cambio na alcaldía. Vale. Tanto propónse revocar a asignación das áreas municipais feitas pola resolución da alcaldía do 21 de xuño do ano 2023
e a distribución que se propón das áreas é a seguinte: para Interior Galego Vivo, a área de Economía e Facenda, de Política Social e Mocidade, a de Persoal e Réxime Interior e a de Urbanismo e Infraestructuras. Para o Partido Socialista, a área de Festexos, Cultura e Deporte, Asociacionismo e Protección Civil e a área de Desenvolvemento Rural e Medio Ambiente, con competencias do trator desbrozador e incendios. Terceiro, revocar as delegacións para realizar a favor dos concelleiros municipais por resolución da alcaldía do 21 de xuño de 2023 e propor as novas delegacións que se dan conta a continuación. A delegada de área de festexos, cultura, deporte, asociacionismo e protección civil será Elisa Fernández Arratíbel e a delegada da área de desenvolvemento rural e medio ambiente con competencias no trator desbrozador e incendios, Eva María Pérez Gamonte. En calquer momento, a alcaldía poderá asumir as atribucións delegadas nesta resolución sen perxuízo da súa avocación conforme a legislación de procedimento administrativo común. Isto é simplemente dar conta desta nova organización. Non sei se entendo que non hai ninguna consideración a favor. Vale. Vale, tamén houbo cambios nas tenencias de alcaldía, propóñense as seguintes: a primeira tenente de alcaldesa Eva María Pérez Gamote, en sustitución de Tamara Balboa García, e a segunda tenente de alcaldesa, dona Marina Lobelace Guisasola, que xa ostentaba este cargo. As tenentes de alcaldesa correspondelle sustituir a alcaldía na totalidade das súas funcións e por orden do seu nomeamento, nos casos de ausencia, enfermidade ou impedimento que lle imposibilite para o exercicio das súas atribucións. Vale. Isto simplemente dar conta e tamén dar conta das modificacións na Xunta de Goberno local. A presidencia asumida por esta alcaldesa e as concelleiras que formarán parte, dona Eva María Pérez Gamote como primeira tenente de alcaldesa e dona Marina Lobelace Guisasola como segunda tenente de alcaldesa. Vale. Entendo que isto non hai ninguna consideración ao respecto. Vale. Bueno, pois pasamos ao punto número 8, que é dar conta das resolucións de alcaldía. Vale. Bueno, pois comentarlle que, como vostedes teñen xa nos decretos que teñen a disposición, pois, bueno, trasladamos a Mancomunidade de Verín en base ao convenio que se viña mantendo coa Consellería de Medio Rural en materia de prevención e extinción de incendios, do que xa nos adherimos o ano pasado. Este ano contamos volver a adherirnos, pois a proposta de traballos mecanizados para 8,71 hectáreas e de traballos manuais para 9,29 hectáreas. Tamén se solicitou unha subvención da Axencia Galega de Turismo para realizar unha rede de micropaisaxes no concello. Solicitouse unha subvención por importe de 29.932,38 euros. Temos a esperanza de que este ano poidamos entrar nesta subvención, porque, bueno, creo que estamos entre os primeiros concellos que fixeron a solicitude, que son destas do minuto das 12 en punto, e temos a esperanza de que este ano vayamos a entrar. Vale, tamén se solicitou a subvención de plan de responsables da Consellería de Política Social e Igualdade para realizar o programa de Vilar de Bos Concilia no Verán por un importe de 12.100 euros. Así mesmo, solicitouse a subvención de elaboración e implementación do Plan de Protección Civil para risco de incendios forestais no ámbito municipal, temos por importe de 6.231,50 euros. Tamén se solicitou a subvención do Fondo de Compensación Ambiental para a compra de un vehículo eléctrico, neste caso unha furgoneta, que é necesaria. Como saben, o parque móvil deste concello está bastante obsoleto e hai que ilo renovando. Entonces solicitouse a compra dunha furgoneta eléctrica por un importe de 39.538,83 euros.
Adherímonos ao convenio de xestión de biomasa nas faixas secundarias. En base a este convenio xa solicitamos 12 km de desbroces nas vías de titularidade municipal, que son desas medidas que se contemplan no convenio unha vez que nos adherimos, e a inspección das faixas secundarias para o ano 2026. Tamén, por primeira vez, unha medida que está contemplada no convenio, hai unha disponibilidade de solicitar ata equipamento para as asociacións de veciños e veciñas por un importe de 6.000 euros, e vamos a intentar facer esa solicitud de equipamento. Mantivemos unha reunión cas asociacións de veciños e veciñas fai uns días, as que mostraron interés en que se lle solicite equipamento preventivo, pois vaise a facer esa solicitude. O equipamento preventivo que se ven solicitando normalmente son motoserras e desbrozadoras cos seus correspondentes equipos de protección. Entonces, pues, bueno, estamos intentando colaborar coas asociacións para solicitar este equipamento, no que o Concello é o receptor deste equipamento e o que fai entrega ás asociacións. Vale. Tamén comentar que rematou o proceso de estabilización para a provisión das plazas de profesora do Programa de Educación Familiar e da auxiliar administrativa dos servizos sociais. Outra subvención que se solicitou durante o anterior pleno ata o día de hoxe é a subvención para os socorristas da piscina, que xa se viñan facendo durante os últimos anos, por un importe de 6.658,03 euros. E durante este tempo tamén saiu a convocatoria para o fomento de emprego no medio rural no programa Galicia Suma Talento Rural, e solicitamos a contratación de 3 peóns, un tratorista e un coordinador desta brigada. Tamén durante este tempo se solicitou para a subvención por o equipamento dunhas das vivendas da área do colexio, dunhas vivendas sociais, para o equipamento dunha delas por 2.967,48 euros. E, como vostedes saben, abriuse a convocatoria para a solicitude das vivendas sociais do colexio, e ese procedemento, seguindo o seu curso legal, aínda non está rematado. Isto creo que todo pola miña parte. Non sei se teñen algunha consideración sobre isto. Se non, pasamos de punto. Vale. Pois o seguinte punto é dar conta do informe de control interno do ano 2025. Vale? Con ocasión da aprobación da conta xeral do ano 2025. O órgano interventor, dadas as características do Concello e derivada do número de habitantes e o importe do presupuesto, acollese o procedemento de control interno simplificado, como así llo permite a normativa. Concluye que, dadas as actuacións de control realizadas, non hai que destacar aspectos de especial relevancia en canto a resultados de relevancia cuantitativa e cualitativa, non propoñéndose en consecuencia medidas a adoptar correctoras das debilidades ou defectos, non habendo existido limitacións de alcance das actuacións de control recollidas no presente informe. É necesario remitir este informe á Intervención Xeral do Estado e, polo tanto, dase conta no pleno do día de hoxe. Antes de pasar ao punto de rogos e preguntas, temos unha serie de consideracións de urxencia, por iso vamos a abocar o artigo 91.4 do ROF, do Reglamento de Organización e Funcionamento das Entidades Locais. O artigo 4 di que nas sesións ordinarias, concluído o examen dos asuntos incluídos na orde do día e antes de pasar o turno de rogos e preguntas, a presidenta preguntará se algún grupo político desexa someter a consideración do pleno por razóns de urxencia algún asunto non comprendido na orde do día que acompañaba a convocatoria e que non teña cabida no punto de rogos e preguntas. Se así fose, o portavoz do grupo propoñente xustificará a urxencia da moción e o pleno votará acto seguido sobre a procedencia do seu debate. Se o resultado da votación é positivo, seguirá o procedemento previsto no artigo 93 e seguintes deste reglamento. Entón, abocando este artigo, temos varios puntos. O primeiro punto que traemos é a proposta de acordo da cesión da Escola de Soutochau á Asociación de Veciños de esa aldea. Esta solicitude de cesión chegou o pasado xoves, o pleno xa estaba convocado, polo tanto, traise como un punto de urxencia. Votamos primeiro a urxencia deste punto. Votos a favor?
Vale, pois, como se procede a incluir este punto no pleno do día de hoxe, pois a proposta de acordo que se propón é ceder gratuitamente a escola, o local da antiga Escola Social de Soutochao, ubicado na aldea de Soutochao, por un prazo de 10 anos a Asociación de Veciños de Soutochao coa finalidade de poder optar a subvencións de equipamento tanto de carácter autonómico como provincial para realizar diferentes actividades culturais e de lecer. Dita cesión, como sempre o facemos, será compatible co uso das instalacións por parte do Concello, cando sexa preciso. Tamén se propón determinar a revisión automática ao patrimonio deste Concello do ben cedido gratuitamente se non é destinado ao uso para que foi previsto e, en todo caso, posteriormente ao transcurso destes 10 anos. Someter o expediente a un período de información pública por un prazo de 20 días mediante o anuncio no boletín oficial da provincia e no talboleiro de anuncios deste Concello a fin de que os interesados presenten alegacións se así o desexan. Non sei se hai alguna consideración sobre este punto. Votamos entonces. Votos a favor? Vale. Pois o seguinte punto que traemos e que propoñemos incluir por razón de urxencia, como saben, no DOGA do pasado 27 de marzo, pois foi incluída, publicouse a actualización do módulo de financiación do Servicio de Axuda no Fogar para persoas en situación de dependencia, algo que estábamos esperando con moitísimo interese. Como saben, o Servicio de Axuda no Fogar está infrafinanciado, supón unha enorme carga para os concellos e, no DOGA do pasado 27 de marzo, pois propónse esa actualización por parte da Administración Autonómica. A aportación incrementase a 4 euros hora na anualidade 2026, 5 euros hora na anualidade 2027 e 6 euros hora na anualidade 2028 e seguintes. Traemos este punto como, primeiro votamos a urxencia da inclusión deste punto na orden do día. Votos a favor? Vale. Traemos este punto como unha cuestión urxente, xa que temos que ratificar acollernos a este incremento previsto no párrafo 1, apartado A, anexo 3 do Real Decreto 99/2012, 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e a súa financiación. Polo tanto, era preciso incluílo no día de hoxe. Votamos entonces a favor de acollernos a este incremento na financiación. Votos a favor? Vale. E o último punto que se trae como unha cuestión urxente é unha moción do Partido Socialista que lle vou pedir que nos explique o motivo da urxencia desta moción para poder votar si procede ou non. Vale, pois como ben di, presentamos unha moción de urxencia, entendendo que presentala pois antes había que dar un marxen de confianza, neste caso á Xunta de Galicia, para que fixera a súa prevención, extensión, pero vendo que non se fixo, pois meteuse neste momento, entendendo no momento que estamos a vivir as portas de unha primavera e a urxencia porque levamos a semana pasada incluso, chegando incluso a notificarmo a mí, que todavía na Consellería no distrito non se fixera o cambio, de 2 conatos de incendio incluso no noso Concello. Entonces, entendendo que xa empeza a haber incendios neste momento no que estamos, pois consideramos que é fundamental traela. Por que neste pleno e non dentro de 2 meses? Se tuviéramos pleno dentro dun mes, pois ao mellor podría haber no seguinte pleno, pero este Concello, como ben saben, só hai cada 2 meses, entendo que xa despois traela no mes de maio, pois xa estaríamos tarde. Entón, esa sería a ausencia de traela para poder debatela e facer as propostas para que a Xunta de Galicia faga o seu traballo. Vale, pois votamos a urxencia. Votos a favor? Abstencións? Vale. 5 a favor, 4 abstencións. María Jesús. Vale. Expóñanos a moción. Bueno, vou ser breve para non repetirme lo que temos dito durante moitos días. Como ben saben, o verán de 2025 dixo unha das campañas de incendios máis devastadoras do que foi
a historia de Galicia e concretamente na nosa provincia. Tamén no noso concello foi un dos que se viu afectado por eses incendios, por eses lumes, e, bueno, como destacando Sandeixa de Queixa, o Larouco e toda a comarca. Concellos da Mancomunidade de Verín, como ben saben, foron asolados. Isto viuse con un profundo, ao final, tecido eixo económico do rural, pois xa de por sí era frágil, pois a maiores con esta problemática tan grande, que creo que é un dos problemas máis grandes que ten a nosa provincia nestes momentos, pois resultou gravemente afectado, pois explotacións agrogandeiras destruídas, recursos forestais inutilizados e unha perda significativa do atractivo turístico que, como vimos todos, afectou a toda unha comarca e a toda unha provincia. Resulta imprescindible actuar con carácter de urxencia para evitar que este ano se repita esta situación como a vivida no ano 2025. E é necesario impulsar unha estrategia global que combina a restauración efectiva das zonas afectadas, a prevención profesionalizada e permanente ao longo de todo o ano e políticas activas que fortalezan o tecido económico e social do rural. Só mediante un enfoque integral será posible romper esta dinámica. Como ben sabemos, isto non é un problema social solo, que tamén non é un problema social, evidentemente, porque se non se lle prendera non habería. Pero atopámonos ante un problema moito máis grave, que é un problema estructural, económico e ambiental. Como ben saben, defendí esta moción como deputada na Diputación o pasado venres e ali o dixen claramente. Nos atopámonos con un problema moito maior. Está claro que agora este Concello xa o ano pasado nos adherimos tamén a ese convenio de incendios para a limpeza das faixas secundarias. Levamos hasta 2 anos facéndolo, pero claramente vemos que eso non está a funcionar. É verdade que a xente limpia, ben, fai os contratos, fixemos moitísimos contratos, pero seguese cargando aos concellos con unha carga que non lles corresponde. Os concellos non dan feito ese traballo, con o cual entendemos que ese modelo que é fundamental ter as faixas secundarias limpias non está a funcionar. E como ali o puxen de exemplo, tamén a Diputación, o poño aquí no noso concello, non podría ser de outro xeito, vimos o pobo de Santa Comba que a súa comunidade de montes, a través do seu secretario, pois contrataron e fixeron unha faixa secundaria e limparon, a xente pagou e o que non, como dixen ali, asumiu a comunidade. Entón, sí que vemos que se un pobo se fixo e gracias a eso, gracias a esa faixa que habían feito os veciños, pois ese lume non entrou nos povos e non fai falta que eu lle recorde aquí a todos os que estuvemos naqueles lumes, que son consciente que estuvemos todos días e días, evidentemente vimos que os povos podían arder. Pero si cabe, atopámonos con un problema maior, que é un problema que non se está atallando por parte de ninguna administración, que é toda a xestión sin facer que temos dentro do núcleo rural. Eu fui alcaldesa deste concello e, evidentemente, así o sigo dicindo, é imposible facer a xestión da biomasa por parte dos concellos. Fartámonos de chamar a xente, de mandar notificacións, de facer expedientes, pero evidentemente é imposible. Entón, sí que pedimos que a Xunta, a Deputación, ali por eso foi o sentido de levar esa moción e defendela, necesitamos que nos boten unha man, porque solos é nos imposible. E todos vimos o peligro que corremos o ano pasado, esperemos que este ano pois non teñamos que volver a pasalo, pero bueno, tal cual, como dan os datos os técnicos profesionais, vai nos abrir unha primavera e un verán moi quente, con moito calor, e bueno, todos sabemos o que pasa cando venen eses veráns e esas primaveras. Nós o que queremos con esta moción é instar a Xunta de Galicia a reformular o modelo de prevención e de extinción, porque claramente é verdade que sí que teñen, como dixen aí outro día, apps, drones, pero estánse máis avionetas, pero estánse centrando na extinción e a prevención co modelo que ten a Xunta de Galicia, que teñen que firmar os concellos, adherirse a eles, que nos adherimos, non podría ser, vamos, ten que ser así, pero non está a funcionar. Ampliar tamén a superficie incluída baixo a protección das faixas secundarias, porque entendemos que 50 metros de faixa, como vimos neses lumes virales, non foi efectiva en moitos sitios, porque é pouco, porque os lumes, como todos sabían, incluso iban por debaixo da terra, con lo cual era moi difícil.
desenvolver e implantar os plans de autoprotección e evacuación coa participación activa da veciñanza e dos concellos, porque son os que coñecen o territorio claramente, e que se avance ca nova lei de loita integral contra os incendios forestais que está paralizada no ano 2023. Ademais de aprobar o plan de prevención e defensa contra os incendios que é o Pladiga en tempo e forma. Fai unhas 5 meses que tiña que haber estado aprobado, porque hai que aprobalo o 31 de outubro do ano anterior e todavía o Pladiga, se non me equivoco, o venres se sometía e hoxe iba a súa aprobación. E que se elaboren os plans de ordenación de recursos forestais para todos os distritos. Ademais, instamos a que se presente no Parlamento de Galicia antes de rematar cada ano o informe do cumprimento do Pladiga. Bueno, pois, non sei se queres intervir, Adriana, ou intervir? Sí, claro. Antes de nada, decir que entendo a urxencia do asunto, pero levas defendendo esta moción en medios de comunicación e demais. Hai 15 días que presentas esta moción un sábado. Un sábado. E gracias que presentamos a tempo. Para hoxe non se deu, xe un pleno podíase debater. Hombre, está feito a mala fe, claramente. Porque si... Totalmente. Entendo levas que non, 15 días, feito... hombre, levas 15 días salindo de medios de comunicación que vas a defender unha moción na Diputación, deféndela na Diputación e preséntala un sábado no Concello de Vilar de Vos. Sí, e de feito digo que foi por un despiste, non haber presentado antes, foi un despiste, sí, porque os houbera presentado unha vez que a presento ali, era presentalo aquí. Pero bueno, entendo que vostede, que estuvo no pleno da Diputación as 5 ou 6 horas que durou, sabe perfectamente do que estamos falando. Evidentemente que sei sorpresa. Evidentemente que sei do que estamos falando, pero non son sola, e hai máis xente, máis compañeiros. Entón, entendo, falando dos números humanos. Perfectamente, entendo, pero entendo que unha moción deste calado e que é importante non se pode presentar un sábado. E non tela a disposición hasta hoxe por la mañá. Entendo que non é, bueno, pero si siguen o que levamos tamén a outras instancias, entendo que todo o mundo sabe do que estamos falando, yo que se presenta. Evidentemente que sabemos do que estamos falando, Eva, claro que sabemos do que estamos falando, pero en plenos anteriores dixemos que si podíamos presentar estas mocións con tempo para poder preparala, igual que tú tras datos, evidentemente tú xa ves preparada, porque levas 15 días preparando a moción para a Diputación, entendes? E vostede como portavoz do Partido Popular entendo que tamén, porque xa estuvo vostede traballando na Diputación, estuvo vostede en presente a moción, sabe perfectamente, entón non creo que habides... Tú eres diputada e o teu asunto... Eu sou asesora, vostede está no grupo do Partido Popular... Eu traballo para o partido, punto. Traballa para o partido. Sí, e tú estás de diputada, e tú levas esta moción preparada porque é o teu punto que vas a defender nun pleno. A mí non me meter nesa ecuación. Sí, pero non temos que preparar, quero dicir, isto simplemente é se está de acordo ou non, claro. Non sei que hai que preparar, con cousas evidentes. Información, e recoller información, o que non pode ser, evidentemente tutela, porque tú ves preparada, igual que fucha a Deputación, a defendela, tú ves preparada. Entón, gústanos a todos os demais vir preparados igualmente, ter a disposición estos asuntos que se traen a pleno con tempo. E pode ser de urgencia, podría ser de urgencia, se non levaras 15 días falando do mismo. Podría se traer a pleno de urgencia, pero presentalo un sábado. Un despiste. Sí, claro, aparte, como me gusta decir todo, ser clara e transparente, non andar aquí enrollándolle en cosas que non foron, foi claramente un despiste non habela presentado. E máis, dixen na miña intervención, se me escoitou, se tuveramos pleno dentro dun mes, esta moción non viña hoxe, porque entendía que dentro dun mes todavía nos daría tempo, pero que temos o pleno a finales de maio. Xa a finales de maio os lumes están fora, pero vostede, entendo, repítome, e reiterme, vostede estando no Partido Popular, que traballa para o Partido Popular, ten os datos millor que nós, que nos temos que recabar, usted sabendo que fai a Xunta, usted ten máis información incluso que a min. Un sábado teña información, porque pero usted ten a información de antes, pero usted estuvo no pleno da Diputación. Pero no pleno da Diputación non teño porque... Pero viu que se falou ali, o que falamos os compañeros. É igual que viu todo o mundo, se viu o vídeo, o pleno é público, é viu todo o mundo, pero eso non ten nada que ver con isto, Eva. Pero eso non ten nada que ver. Pensaba que apoyaron os seus compañeros, home, estuvo ali. Sí, vale, claro, pero usted estuvo ali, era o preparado, sabe perfectamente do que falamos. Pero que ten que ver agora mesmo a Diputación co Concello? Como vostede que me está dicindo que quere vir preparada? Digo, usted xa está preparada e me tocou ali. Pero evidentemente quero vir preparada
preparada, igual que querrán vir preparado o resto dos grupos. Está sentindo, señora alcaldesa, que querrá vir preparado... Se a alcaldesa votou a favor, pode haber abstención ou non levar a voto. Mire, votamos a favor por unha cuestión, porque é un tema que nos ocupa e que nos preocupa. preocupa. E todos pretendemos somos conscientes de que hai que seguir mellorando nesta materia, que é un tema que pasámoslo, levamos moitos anos pasando, e xa non foi o ano pasado que nos asedian os incendios forestais neste concello, e sabemos que os anos que nos esperan van a ser moi difíciles. Pero sí que está usted dentro da legalidade presentar esta moción por vía de urxencia, pero sí que lle pregaríalle a todos que para próximas veces as mocións se presenten con algo máis de tempo, porque a todos nos gusta preparalas, os concelleiros entendo que lle gusta leelas, e creo que vostedes tiñan a disposición esta moción xa fai días. E presentala un sábado á tarde, pois bueno, consideramos que houve máis tempo para facelo e que puderon facer antes. Se non o fixo, pois será porque non quixo ou porque non puido. Insisto, votamos a favor da urxencia porque é un tema que nos ocupa e nos preocupa. Está de plena actualidade, posiblemente dentro de 2 meses no pleno do mes de maio pois sea un pouco extemporánea esta moción. Pero, insisto, prégolle, por favor, que para sucesivos plenos pois a presenten en tempo e forma antes de convocar o pleno. Por suposto, pareceme o máis correcto, evidentemente, que me parece o máis correcto. Pero, bueno, entendo que esta moción, o debate é o que é, e como ben dice, os incendios non só foron cando fui alcaldesa deste concello, por suposto, vamos 40 anos por lumes, pero casualmente creo que o ano pasado foi o ano peor dos incendios para esta provincia. Entón, entendo que isto xa é algo que o que estou instando é a que os concellos, en este caso vostede que é alcaldesa do mesmo, precisamente creo que é unha moción que vai a favor dos que están gobernando neste momento nos concellos. O sea, que non entendo o debate, é simplemente que están cargando os concellos con algo que vostede como alcaldesa se vai dar conta de que non se dá feito. Entón, creo que incluso estamos beneficiando con isto, non a vostede, os concellos, todos, dando igual o color político, os concellos non dan feito por si solos todo o que nos temos que facer en xestión de incendios. Entón, bueno, entendo que é unha moción que non dice nada, Insisto, pero o debate era sobre o tema da urxencia. É dicir, non estamos falando do pero a urxencia entendo que no momento que lle digo que podíamos haber traído, si tuver este concello pleno o mes que ven, ou veras emitido o mes que ven, porque foi un despiste, entonces así o asumo. Entón a urxencia é o despiste. Entonces a urxencia é que non hai pleno, se me queren entender, ben, se non digo... Pero puides meter a moción no pleno anterior. Pero non lle estou dicindo. No pleno pero anterior... usted só non me está pensando, digo yo igual que lle dixo ao seu compañero, está pensando que me vai a contestar. No pleno anterior nos demos un voto de confianza, porque entendo que o Partido Popular estaba cos convenios. E usted sabe que leva tempo preparando os convenios. Non estaba da alcaldesa neste concello, e me reunín, falei con SEAGA, falamos ca Consellería, e nos estaban xustamente cos convenios. Entón, esperamos a que nos presentaran un borrador ou algo de como iba. Presentar algo sin que a Xunta de Galicia nos presente nada, entendo que eso sí que é criticar e atacar sin ter nada sólido. Unha vez que vimos o convenio, cando chegou este convenio este concello, o día 2, o día 3, o día 4, por aí, xusto cando eu estaba en portas para salir por esa porta, que chegou, de feito, creo que o convenio... Adherímonos, a rectificación ainda non nos chegou. Pois aí está. Pero bueno, a moción tiña aí a disposición fai uns días. Esta moción? Eu tiña na Diputación. Cóstame que a tiña a disposición fai uns días. Que non a vida, que non lle dá tempo a presentalo. Esta moción chegou a min ao meu correo viernes. Eu creo que a tiña a disposición xa. Bueno, pois despois se quere... Pero bueno, non vou entrar en cuestións internas. Esta moción, a ver, vamos a falar clarinho. E logo as mocións de Vilar de Vos, entendo que eu preparo no meu sentido, eu tamén, e a da Diputación tamén nos preparo eu incluso. E no Concello de Vilar de Vos tamén nos preparamos nós, e antes con Marina, que era a súa voceira. O que lle quero dicir é, vai usted vir a decir aquí que usted presenta no último pleno, creo que foi, presentou usted no momento que levábamos o de Mercosur, e usted naquela mesma mañá presentou algo, un cambio tal, tamén o trouxo de urgencia. Preparouno vostede, non lle iba a sacar, para que non fai que pero mire, que non ten nada que esconder.
E que o fondo da moción que trouxemos aquel pleno era o mismo, a exposición de motivos era a mesma, e cambiamos os puntos de acordo porque os que habíamos traído na anterior eran obsoletos, que é o que pasou ca vosa moción, que veu aquí sin ningún sentido. Aquela mañá, claro. Evidente. Pois lle digo, da igual que nos prepare, o caso que usted terá que defender unha postura ou a outra. Ao final, que prepare, quero dicir, o importante é o fondo da cuestión. Creo que estamos nun caso moi grave para estar aquí enroscándonos con bueno, buscarémonos o que queiramos, non nos vai decir vostede se nos temos que buscar. Pero a urgencia temos a libertad para decir o que nos apetece o que queiramos. No fondo da moción estamos de acordo, pero que non nos parece ético nin lógico que se meta esta moción tendo a disposición fai días que non la metan un sábado. Teme que garantir que usted sabe que fai días que eu teño esa moción, porque hai que falar, sempre se fala así, e dicen as cousas así, o sea, usted, agora me demostrará que usted sabe que eu teña hai días, porque non o entendo. Pero ainda que tuvera hai días, a ver, ainda que ese fora o punto, a urgencia é porque estamos no mes de abril, este Concello ten plenos a finales de maio, non tería sentido, non? Traela en maio. E se tuveramos en abril, estou dicindo, se tuveramos un pleno en abril, esta moción non viña hoxe de urgencia. Non viña. E eu despisteime, volvo a reiterar, despisteime, así o digo, despisteime, porque todos, nos equivocamos, erramos, e non estamos a todo. Despisteime metela. Que máis queren que lle diga? Nada, pois que lle plegamos que para a próxima vez non teñan ser despistes para enriquecer o debate político e as aportacións. Eu que lle dixen, por supuesto, esa é a nosa petición. Que teño que pedilas porque trouxen isto o sábado á tarde. Porque hoxe, por o tema que nos, como reitero, que nos ocupa e nos preocupa, votamos a favor da urxencia. Pero igual non consideramos tal. Respecto da moción, tamén lle adianto que o noso voto vai a ser a favor, aínda que algún dos puntos, concretamente o punto 3, parecenos algo controvertido é complicado de levar a cabo. Bueno, pues, esa implicación activa da veciñanza dos concellos, pues gustaríanos saber como se vai a materializar. Pola nosa parte, creo que nada máis en consideración desta moción. Partido Popular, ten algunha consideración maiores? Non, 4 líneas, porque... É evidente que o problema que é estrutural, tanto o abandono rural, o envellecamento da poboación, a falta de xestión forestal, as dificultades para identificar e gestionar a propiedade, o impacto do cambio climático, pero tamén a orixe de moitos lumes é o factor humano. A prevención real pasa por recuperar a actividade, por apoiar a gandería extensiva, por limpiar franxas, mellorar accesos e reforzar o sector primario. Pero temos que ter claro que as terras teñen dueño e son os donos os que teñen que limpiar e non nos podemos meter nós como administración nas súas terras. Por iso, a Xunta de Galicia pon ferramentas como son os contratos que se firman con SEAGA. A parte deso, a Xunta de Galicia intensifica o operativo de incendios en Galicia e reforza-o como nunca antes, con máis brigadas, máis efectivos, máis tempo de actividade, máis medios aéreos, maquinaria, vixiancia, tecnoloxía e investimento moi importante en prevención. E Ourense, en este caso Vilar de Vos, é unha das prioritarias. En definitiva, o que temos é que concienciar a veciñanza. É evidente que é unha carga para os concellos a notificación deses, bueno, o que tu dixeche antes, a burocracia administrativa, evidente. Pero a Xunta, que queredes que faga? Que se meta nesas fincas que teñen dueño? Teremos que buscar outra solución, porque esa non é. Tú, como propietario, non vas a deixar que nadie se che meta nela. Entón, teremos que concienciar as persoas de que teñen que limpiar. Certamente é unha carga que os concellos pois moitas veces aí na asumible das inspeccións do ano pasado están as comunicacións todavía a día de hoxe sin enviar. Fixeronse 3.700, hai 3.700 inspeccións feitas e destas hai 1.000 e pico, non recordo o número, que non se cumpriron. Entonces, todas as notificacións están por enviar. Para un concello como este, satura a administración completamente. Estamos intentando pedir axuda do distrito para intentar que cheguen esas comunicacións, que para min chegan, non ten sentido que unha inspección que se fixo no verán de 2025
estén a disposición as resolucións en novembro de 2025 e xa que envialas na primavera de 2026, é dicir, debería ser todo dun xeito máis ágil. Tampouco ten sentido que a día de hoxe moita desa superficie xa este queimada, esas inspeccións foran antes de que a superficie pois fora afectada polo lume, e levanos a unha situación complexa para manexar todo eso, para manexar esas comunicacións. Entendo que unha vez que lle chegan a xente onde recurre primeiramente é o Concello, e levanos a unha situación complexa porque satura unha administración local de pequenas dimensións como a deste Concello, con 3 persoas en administración, e que somos conscientes de que eso desborda a calquera. Polo tanto, instamos e pedimos a SEAGA que nos preste apoio técnico para unha vez que se fan esas comunicacións, pois darlle resposta a xente cando así o demande. Bueno, pois reiteramos o compromiso dende esta alcaldía, dende este Concello, pois en aplicar e quitar o máis de si do que nos dá ese convenio. É dicir, ese convenio, creo que poucos concellos ata o día de hoxe foron capaces de quitar ou de exprimilo ao máximo, pois porque non hai capacidade na administración local para aproveitar o máximo que dá ese convenio. Incluso agora estamos mirando e posiblemente vayamos a solicitar a intervención urxente, como nos permite o convenio, en algunhas zonas, as zonas de actuación prioritaria urxente. Estamos mirando tamén. A semana pasada fun ao distrito a ter unha reunión ca xefa do distrito para contrastar con eles que consideran que cales serían as zonas de intervención prioritaria urxente neste Concello, e solicitar esa intervención prioritaria antes de que chegue o verano. Esperemos que tamén se cumplan os contratos, a xente que se adheriu aos contratos durante o ano pasado, que se cumplan as limpezas antes de que chegue a época estival. Así manifestaron dende SEAGA que vamos a ser o terceiro concello que se limpie, e espero que así sea. Para contestar o punto número 3, que tiña dúdas de se volver a implantar plans de autoprotección e evacuación, o que insta ese punto é que entendemos que os povos que mellor os coñece son os veciños, que eso pasou nos lumes, aparte de usted mesma no ano pasado decía, non? Que chegaban a veces as brigadas de outros sitios e non sabían ni por onde meterse por os camiños, porque evidentemente non o conocen. Entón, se non hai veciños ou xente nese momento que conoce o terreno, pois dificultoso, pero simplemente que a xente colabore nese aspecto, non? Evidentemente noutros. E, bueno, totalmente de acordo co que está dicindo, era o que eu quería trasladar, o que dixen, os concellos non dan asumido por si sós todo o que se nos ven encima. Entón, bueno, esperemos, ojalá este verán, pois non sei, non teñamos que volver a vivir todo o pasado. Eu só vou pedir unha cousa, e que se desbrocen os pueblos por parte do Concello, porque é verdade que o ano pasado e o anterior a xestión do desbroce foi nefasta. Houve camiños que non se tocaron, e poucos que non se desbrozaron. Entón, simplemente pido eso, que se desbroce. Creo que é usted consciente de que estuvo tratando este día no seu pueblo. Estamos, é a nosa intención, bueno, como saben vostedes, solicitamos a contratación dun segundo tractorista, bueno, poñer a traballar os 2 tractores e desbrozar e chegar o máximo posible. Vamos a ter dentro da desgracia a vantaxa que vamos a ter posiblemente máis horas de desbroce, máis hectáreas por parte da mancomunidade, porque os concellos que están prácticamente arrasados polos lumes pois non van a poder ter ese servizo, non? Bueno, pois posiblemente o resto dos concellos, dentro da desgracia, pois este ano teñamos algunha hora a maiores e algunha hectárea. Bueno, pois como lle digo, pois faremos todo o posible. Estamos, este mes estivose limpando Vilarello, estivose desbrozando en Vilarello, abrindo camiños que facía tempo que estaban sin abrir en Vilarello e na aldea de Xames. Este consciente, de feito, comunicamos antes de que fora o trator, que iba o trator para ali. Non rematou, está tendo algunha urxencia que foi xurdindo ao largo destes días, non rematou, rematará en Enxames e continuaremos co programa no resto das aldeas. Tamén estivemos contrastando tamén a semana pasada dentro do distrito, eles nos transmiten, bueno, que consideran eles as zonas prioritarias de desbroce, os camiños que se deberían abrir, os camiños que se deberían abrir, bueno, pois así o faremos, intentaremos dar resposta o máis rápido e eficiente posible, contando que sempre, bueno, sempre pode haber algún imprevisto, pero esa é a nosa intención.
Para contestarlle, gustaríame que me diga que el pueblo ano pasado non se desbrozou. Mira, a limpieza foi nefasta e dito polos veciños, sempre che digo eso, vas a calquer pueblo, non che vou a nombrar pueblos, vas a calquer pueblo e nos dicen que a limpieza foi nefasta. Vale, o ano pasado houve unha brigada neste concello de, se non recordo mal, de 5 persoas, eran 4 dapros, un propio, de 5 persoas, despois tuvemos o de garantía juvenil, 6 persoas. Foronse limpiando os povos en base a todas as festas. Vale, non te vayas por agora. Dixo usted os povos. Estou che falando Os camiños. Dos camiños do En todos os tractor. pueblos, o ano pasado, o señor alcaldesa foi un pueblo a pueblo a falar con todos os veciños, así os reunimos, e se lles dixo que eles, por parte deles, tiñan que decidir que 3 ou 4 camiños, porque con un tractor, evidentemente, 29 povos, pois é moito. Entonces, nesas reunións que eu tuve con todos os veciños, con todos, que acudiron, claro, con un bando e a xente acude, e cos veciños se lles dixo que eles, nas súas asambleas, ou que eles decidiran que 3 ou 4 camiños querían facer, e máis, o ano pasado co teu pai falara eu. Entonces, quero dicir, eu falei cos presidentes de cada pobo cunha persona encargada, en Enxames, se fara para o seu pobo, ano pasado en Enxames limpiou os camiños que van aos depósitos, que estaban cerrados, que hasta o faláramos vostede. Medio camiño, o que nos dixeron, o que lle dixeron. No. Medio camiño se desbrozou. E o resto do camiño desbrozou no lume. Nos desbrozamos en Enxames o que se nos dixo naquel momento. E despois 3 camiños máis se desbrozaron. Entón, 3-4 camiños foi a premisa que demos para chegar a todos os pueblos. Estivemos en todos os pueblos, en todos os pueblos. Pois o isto a que me diga un pueblo que non fóramos nada, porque se non foi por parte do Concello, foi ou pola mancomunidade, ou ben, usted pediu no último pleno unha relación do tractor, non dos camiños que facía. Se lle pasou unha memoria donde se fixeron. Pasaste meus pueblos, nin camiños, nin o que me pasaste. Non te pasaron as referencias, tenas aí, porque decimos que llas pasen. As 32 hectáreas, non se lle pasou o plan de intervención e prevención que se lle presentou a Mancomunidade ya a Xunta? A min, eu que quero é saber en que pueblos se desbroza. Iba por pueblos, iba cunha referencia, non se lle pasou eso? Sí, eso sí, pero pois entón non me diga que non se lle pasou. Entón, que quería? Fotos dos camiños, que é o que quería? Porque se lle pasou toda a relación de todos os traballos que fixo este tractor neste concello, que foron moitas hectáreas, moitas, e non estuvo o tractor a todos os pueblos. Entón, non me pode usted vir dicindo aquí que quedaron pueblos a limpiar. Mentira, que non quedaran os camiños máis principales, dependeu tamén moito das persoas que nos trasladaban que camiños había que facer. Entón, como fixen unhas asambleas en todos os pueblos, nos 29 non deixemos sin facer, para decirles que eles nos dixeran que camiños querían facer e que definiran eles nas súas asambleas, e así se fixo. Entón, non lle vou consentir que me diga cousas que non son verdade, é que non lle vou consentir porque é mentira. Entón, que en algún pueblo quedaran camiños principales? Sí, claro, que temos moitos camiños. Eu non sei se usted se sabe que este concello, sabrá, porque o ano pasado firmei un decreto, este concello fixo unha memoria a través de Agader, que nos costeou a Xunta de Galicia, 10.000 euros, 9.990 e pico, que se fixo por parte dunha técnica para recabar todos os camiños. E aquí está o concelleiro de IGV, do grupo de goberno, que nos sentamos a velos e temos, que non sei dicir, pero máis de 1000 camiños. Entón, quero dicirlle que un tractor é para todo, pois, bueno, agora temos outro tractor que benvido foi este concello, que foi, pois, unha cousa moi boa, e agora, incluso antes eu de marcharme deste concello, deixamos que un dos Aprol quedara como chofer tractor. Mandamos a Xunta, designamoslle esa función. Para que? Pois para que durante 9 meses teñamos 2 tractoristas neste concello e podamos chegar a máis sitios. Ahora, que limpiamos camiño, mire, que eu non anduvera pondo fotos nin vendendo, eu moi ben, pero que limpiamos camiños, moitos camiños se limpiaron neste ayuntamiento. E non só por parte do concello, que a mancomunidade igual. E as máquinas da Diputación que andan aí, que viñeron antes incluso de meu deste concello, e quedaron aí para facer co tema de incendios, prevencións. Entonces, non me pode dicir usted que non limpiamos. Que facía falta máis? Por suposto. Que non damos chegado? Tamén. Pero que non se limpiaron, non vamos. Eso é mentira. Todo dito. Votamos a moción. Creo que estamos nese punto que xa despois do debate. Votamos a moción. Votos a favor. Abstencións. 5-4. Vale. Pasamos a rogos e preguntas. Sí. Ao último punto.
Mira, tuvemos, por o tema de cambio de luminarias que se está levando a cabo en Milagros, temos varias queixas dos veciños de que hai en zonas que non se ve. Entón, non sei se hai posibilidade de ampliar, Vale. Sí, somos conscientes, a verdade é que os veciños transmitiron xa varias persoas que hai zonas, especialmente zonas que quedan un pouco iluminadas. Personalmente o venres pasado, este non o anterior, recorrín o pobo. Bueno, efectivamente comprobei de primeira man que si que hai zonas que están pouco iluminadas. Falamos con Sertogal e dixosnos que xa pediran outras luminarias moito máis potentes para probar, non? Para probar en determinados sitios e ver si dan unha maior visibilidade, que lóxicamente sí. Eu tamén creo que é porque a propia estrutura, é dicir, ese tipo de farolas que hai aquí non estaba pensada para luces LED en este tipo. As bombillas antes baixaba e agora é como unha placa que queda moi pegada arriba e non permite a dispersión. Eso, pues, alumbra moito onde está colocada, pero non amplía a iluminación. Efectivamente, pues eso xa me confirmaron a semana pasada que sí que iban a mandar novas lámparas. Entón, bueno, pegamos un pouquiño de paciencia porque, lóxicamente, a empresa que está facendo o cambio, pois agora estaba noutras aldeas e bueno, pois pegamos un pouquiño de paciencia, pero sí que se vai a facer ese cambio. Somos conscientes. Que previsión hai para comenzar co tema das brigadas de desbrozo? Quería comentar unha cousa a raíz deso. Sí. Si é verdade o que la di, en que en Vilar de Vós había algunha farola, precisamente en frente nunha vivenda, en frente á iglesia, que se retirou porque se había roto e non se repuxo. Precisamente non se repuxo esa farola esperando a que se puxera outra que había en frente, pensando que iba a dar moita máis luz. É verdade que non, pero que explicou a alcaldesa, entonces ese foi o motivo de que non se puxera aquela farola nesa vivenda, pero que é necesaria, me parece que sí. Si, hai máis sitios, hai sitios, por exemplo... Eu falo das que se retiraron e non se volveron a repor. Si, había algunha queixa xa de 2024, de algunha que se retirara, que non se había reposto. Antes, pues bueno, a iluminación era boa, agora quedan aí uns puntos oscuros que sí que se vai tamén concretamente a repoñer esa farola. Despois hai puntos, hai zonas, pues, por exemplo, a carretera dos Ríos e tal, que van con esta situación. Igual sí que no centro do pobo hai sitios que a xente dicía ou que non notou esa deficiencia, porque hai máis, porque, bueno, depende de onde estén ubicadas, bueno, pois vaise, como digo, vaise dar solución a ese problema. Preguntabasme do das brigadas. Se hai unha fecha máis menos para ser... Pois mira, desde que se solicitou, xa fixen a chamada á Consellería a ver se nos permitían polo menos a contratación anticipada de un peón e o tratorista. Eles o que me comunicaron é que este ano igual non iban a contemplar a contratación anticipada polo motivo de que esperaban resolver na semana seguinte a Semana Santa. Eso foi o que me comunicou o técnico co que estiven falando. De todas maneiras, estes días, se non é hoxe, mañá, volverei a chamar a ver que se me poden adiantar algo sobre ese tema e se xa hai unha previsión de resolución. Vale. Referente ao proxecto este que se solicitei dos camiños que se habían metido para a subvención estos axudas que iba a dar o goberno para o tema de arranxo de camiños, sabese algo de cando vai? Non tivemos, presentouse esa solicitude bueno, pois non tivemos aínda resposta de esa consideración. Non sei se Eva ten algunha información. A información que me dá por parte da subdelegación é que eses camiños están agora, recabaron toda a información e pensan que nun mes e pico xa empecen a notificar. Pois sería unha actuación importante, porque a verdade é que os danos foron moitos, como dixemos antes, hai moitísimos camiños, os danos deste inverno foron moitos, é unha actuación prioritaria e urxente. Entonces, pues, en canto teñamos novedades, así volo transmitiremos. Vale. O tractor novo xa está arranxado? Sí. Xa está no... Sí, o tractor van alternando, de momento van alternando un con outro, porque hai veces que se leva o vello, pues, por consideracións do tratorista, do técnico, que é o que sabe onde se lle adapta mellor unha máquina, onde se lle adapta mellor outra, e o tractor novo está arranxado, arranxouse naqueles días. Si que outro día, bueno, pois hai veces que ten, pois, no momento, pequenas cousiñas que se van, que vai reparando o tratorista. Non hai... Nada máis. Vale, pois moi ben.
E se non hai máis rogos ou Nos preguntas... queríamos facerlle un rogo, como ben dixo aí no decreto, acabou o proceso da educadora e da auxiliar administrativa. Entón, sí que creo que, bueno, sabendo un pouco estes últimos días, surdiron certas cuestións a nivel de servicios sociales, e sabendo que, bueno, que isto requiere de reflexión continuada, especialmente nun ámbito tan sensible, para que non nos volva a pasar cuestións vividas a miña chegada a esta alcaldía, como foi aquela historia con menores que tivemos, pois considero que, bueno, que falei ca traballadora social, que creo que xa me consta que xa mesma lle dixo, de que se poida facer a contratación por parte desa educadora familiar, xa que, pues, bueno, como todos saben, estou en Comisión de Servicios Especiais en Excedencia, entonces, pues, entendemos que é algo prioritario para este concello. Bueno, ustedes sendo traballadora social, entendo que non foi falta que eu lle conte de que vai o servicio e a intervención, porque non é só intervención, é a prevención. Os servicios de educación familiar o que fan son prevencións antes que intervencións. Entón, bueno, é un robo que non lle queremos deixar, porque entendemos que é fundamental para este concello. Costanos o seu interese porque foi o último expediente que incou ás 2 menos algún minuto o día que deixou a alcaldía. Costanos o seu interese. É verdade que a prioridade, consideramos, eu son traballadora social, sei os problemas, desde fai moito tempo, os problemas sociais que ten este concello, considero que sempre o defendín, e defendino tamén cando foi da RPT, que a educadora familiar é necesaria, pero, lóxicamente, o tempo é o que é, e a prioridade, cando asumín esta alcaldía, para min a prioridade era contratar o peón o oficial de servicios múltiples, e así saliu ese proceso, porque creo que nos pode dar resposta a moitas das necesidades que estamos tendo e que moitas veces non podemos responder na inmediatez. Contratar ese oficial sí que nos permitirá dar resposta na inmediatez e aforrar recursos para este concello. Bueno, non descarto que nos teñamos que poñer coa contratación da educadora familiar, pero neste momento, pois, como sabe vostede, non levamos aquí, non levo un mes nesta alcaldía, o tempo é o que é, chegamos ata onde podemos chegar. Usted mellor que naide sabe que supón asumir este cargo e as dificultades que se van encontrando e, bueno, os tempos na administración, que son as cosas. Entonces, pois, pola miña parte, creo que nada máis.